Vamos mirar o da Xencia. Vamos a ver, comeza o pleno ordinario. Parte resolutiva, asunto número 1, aprobación da acta da sesión anterior. Alguén ten algo que objetar? Nada. Vale, votos a favor? Unanimidad. Bien. Asunto número 2, expediente 334/2025, modificación da presencia da Comisión Especial de Contas. Ben, isto refiérese ao error que se había cometido cando foi o pleno de ordenación. Entonces, a proposta da alcaldía é a seguinte: de conformidade co establecido no artículo 59.2c da Lei 5/1997 do 22 de xullo da Administración Local de Galicia, a Comisión Especial de Contas existirá en todos os concellos. Este órgano estará integrado polos membros dos distintos partidos políticos e en proporción á súa representatividade na Corporación Municipal. Deste xeito, na sesión celebrada polo Pleno da Corporación do día 26 de xullo de 2023 quedaron definidos os concelleiros integrantes deste órgano municipal necesario, presidido por dona María José Fernández Díaz. Pero na sesión celebrada o día 19 de setembro de 2024 elíxese alcalde da Corporación Municipal do Valadouro, don José Manuel Amela Piñeiro, por renuncia de dona María José Fernández Díaz, o que determina o cambio de presidencia da Comisión Especial de Contas. Por todo isto, propoño ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, designar presidente da Comisión Especial de Contas a don José Manuel Amela Piñeiro, alcalde e presidente da Corporación, por renuncia á alcaldía de dona María José Fernández Díaz. Hai que votalo. Sí, sí. Alguén ten algo que objetar? É que non temos que objetar nada no momento que o alcalde é un membro nato da Comisión de Contas, vale, o presidente nato. Pareceme ben. Bueno, de feito, creemos que o irregular foi o que pasou na anterior Comisión de Contas. Foi un error nese momento. Sí, non hai de dicir que non seño, pero bueno, como vostede ben dixo, por un error. Entón, por a nosa parte, nada que obxetar. Nada, non tengo nada. É lógico que, señor alcalde. Vale. Votos a favor? En contra? Abstencións? Dúas. Vosotros votastes a favor? Sí. A favor? Sí. A favor. Unha duda, entonces entendo, porque, bueno, nosotros partíamos da base, digo que se iba a facer é propoñer nos novos membros da Comisión Especial de Contas, porque o cambiar a presidencia, o que vemos é que se asume que pasa a cambiar a presidencia. É que ten os mesmos. Vale, pero entonces o que se asume é cambiar a presidencia, pero non ten componentes igual. Exactamente. Por nosa parte non ten. É o que dice aquí. Asunto número 3. Expediente 36/25, resolución de alegación a modificación da ordenanza municipal reguladora da limpieza de terreos e solares en solo urbano, urbanizable e rústico do concello de Valadouro. A ver, aquí a asociación esta de madeireiros pois fixo unhas alegacións que teremos que debatir e votar en consecuencia. Non sei se xa leeron toda. Sí. Algo que... Por a nosa parte, a proposta que se facía desde a alcaldía, que se aprobou o outro día, esa modificación, poñendo 15 días, nos parece lógica. Entón, nosotros optamos, é dicir, o noso voto vai ser a favor de mantener. E además é a proposta que a propia alcaldía fixo. De mantener como estaba. Eles a alegación é que entendo que a leu todo o mundo, que eles fan unha alegación que entendo que é normal como entidade empresarial e asociación afectada,
en referencia nun punto determinado, cando fala de que con 15 días previos teñen que solicitar a corta ou informar da corta 15 días antes hábiles, non? Sí. Eu creo que é no que vemos todos, que é no que poñen a alegación. Nosotros personalmente pensamos que, como estaba planteado xa polo propio goberno e que votamos aquí a favor, que nos parece normal mantenerlo dos 15 días. Bien, no seu caso, desestimar a alegación. No noso caso, sí. Venegas? Nosotros tamén vamos a votar a favor, vemos que xa estaba de antes e esa parece-nos unha boa A cousa favor que... da alegación ou Non, votamos a favor da alegación, non. desestimar a alegación? Sí. Pois eu vou a ser a única que vou votar a favor de estimar a alegación, porque me parece que realmente cando son cortas por riba de 10 toneladas, eles xa teñen que facer unha comunicación ao que é o organismo de montes da Xunta de Galicia. Polo consiguiente, normalmente cando son cortas moi pequenas, son fincas colindantes que ademais nosotros mismos na nosa regulación xa poñíamos que non tiñan que comunicánola con tanta antelación, e agora non lle podemos exigir os 15 días. Entonces non me parece lógico, porque para eso están organismos por encima do supramunicipal. En suelo que é municipal ou deste tipo vai haber moi pouca produción forestal, a maior parte delas van ser por debaixo de 10 toneladas e van ser para aproveitamento propio das casas. E no caso de que exista unha ou dúas ou tal, eles realmente con que non lo comuniquen, eu creo que non me parece que necesitaríamos esos 15 días de antelación. Eu dou a razón a eles porque non yo exiximos no caso de colindantes, e si yo vamos a exixir agora. Pareceme que aí foi un fallo noso non darnos conta disso. Bien, por nosa parte vamos a aceptar tamén a alegación, entonces votaremos a favor da alegación. Pasamos á votación. Votos a favor? En contra? Abstencións non hai. Moi bien. Punto número 4. Moción do Grupo Municipal do BNG para a recuperación das feiras e actividades do mes gandeiro no Valadouro. Chao. Sí, vou na ler. Moción para a recuperación das feiras e actividades do mes gandeiro no Valadouro. Nos últimos anos o Concello do Valadouro foi referente no sector agrogandeiro para a Mariña e para a provincia, que a celebración do mes gandeiro en febreiro, cando tiña lugar a feira de razas autóctonas, que no ano 2024 iba xa por a quinta edición, con as conferencias, as charlas técnicas para profesionales do sector, a feira de gado tradicional, unha feira que foi recuperada polo anterior goberno desde as áreas que eran responsabilidades do BNG, que se celebraba tamén sempre no mes de febreiro. O programa diseñado e executado desde as consellerías que levaba o BNG cando formaba parte do goberno estaba inzado de actividades como o concurso morfológico de cabalo de pura raza galego, o concurso de gando, a demostración de doma de alta escola, as carreiras de cabalo marchador, o concurso de altadura, todo con importantes premios pos participantes. Era un mes que o Valadouro convertíase no referente do sector gandeiro na comarca e na provincia, na que se dinamizaba o pobo, a hostelería local, na degustación nos bares de carne de polto, por exemplo, como no último ano con actuacións musicales. Levou tempo e traballo sacar adiante estas feiras e estas actividades que agora xa están consolidadas, como é o caso da feira de razas autóctonas que ia xa pola quinta edición. Non entendemos, pois, como o actual goberno, apoiado e fomentado pola ex-alcaldesa que antes promocionaba estas feiras, abandona estas iniciativas que tanto beneficiaban ao pobo e ao sector gandeiro. Por todo o anterior exposto, propoñemos ao pleno da adopción do seguinte acordo: instar a Alcaldía do Valadouro a adoptar as medidas oportunas para a recuperación das actividades que se celebran co nome de mes gandeiro e que incluían a feira de razas autóctonas da Mariña, a feira de tradicional de gando de febreiro, o concurso morfológico de cabalo de pura raza galego, o concurso de gando, a demostración de doma de alta escola, as carreiras de
cabalo marchador, o concurso de andadura, as conferencias e charlas técnicas para profesionales do sector agrogandeiro, así como as actividades lúdico-musicais, culturais e gastronómicas que iban aparelladas á celebración do mes gandeiro. Mais ou menos, agora que está gobernando o Partido Popular, a Xunta ten tamén ten subvencións para a potenciación das feiras para razas autóctonas, pois parece-nos moi interesante levar esta moción. Termino. Sí. Bien, por nosa parte, penso que xa lle debeu quedar claro da outra vez que non estamos de acordo con conseguir as feiras. Ustedes tiñan uns presupuestos aprobados de 2022, no cual tiña metido para feiras, festas e mercados unha cantidad de diñeiro. Cando terminou o ano 2024, usted terminou con un déficit de 59.474 euros na súa partida. Non é mentira. Eso é mentira. Usted sabe perfectamente que isto estaba subvencionado en grande parte por o medio rural da Diputación. Estaba contando usted unha mentira. Non estou contando mentira. Como de costumbre. Se non mo crei... Como de costumbre está contando usted unha mentira. Que dice. Estou dicindo que ten a documentación do Concello. Eu teño aquí diante de mí. A documentación pode haber calquer veciño do Valador. Exactamente. Calquer veciño do Valador que usted pode vir ver que usted está contando mentira. Faime rir. Pode ver calquer veciño do Valador. Tiñamos uns presupostos prorrogados do 2019 e usted está gobernando aí sin facer ninguna modificación de que nin presentar nada que o día corrobore as súas palabras. Ustedes non saben nin do que fala. Non sabe usted. Eu claro que sabe usted. Eso é mentira. O que está dicindo usted é mentira. Eu teño aquí documentación. Está no Concello e usted pode ir ver cando queira. Ustedes terminaron. Pode ver todos os veciños do Valadouro. As cuantas do anterior equipo de goberno estaban moi claras. E déficit ningún. E non se fixo ninguna cousa sin partida. Partida de feiras. Ninguna cousa sin partida. De feiras, festas e mercados, crédito disponible ao cabo disso 59.474 con sino menos. Esa é mentira. Por eso mesmo non estamos de acordo. Esa é mentira. Xa sei que era subvencionada, pero con todo eso gastou usted un montón de diñeiro nas feiras. Dicille tamén que ao final pois usted tuvo a dignidade de traer o papel que se lle requería do cuartel, compráronse as vallas. Sí. Están entregadas. Sí, eso doulle as gracias despois de darlle moitas voltas. Usted pensou que as levareu para a casa ou? As voltas deu a usted. Usted pensou que as levareu para a casa. Non, pero usted tanto trouxo a documentación do cuartel. Pero hai que ser un pouco máis coherente co que se dice o que se fai, é o que se fai. Este home, é imposible Dios que seña usted na cabeza. Non, é que non pode ser. Vamos, non é que non. Pasamos 3 plenos dicíndolle que trouxera usted o informe da denuncia. Non, pero o informe estaba aí, estaba a petición das vallas, estaba a concesión de Muras, estaba o que estaba todo, que estaba aí todo. E a anterior alcaldesa, antes disso, quedou comigo en solucionar eso, pero foi xa non fixo nada. O día que me dimitiu, que diga ahora aquí que se teño razón ou non. E tiñamos posibilidade de acceder a presupuestos. Tiñamos posibilidade. Sí, pero tú quedaches conmigo que dixenche eu, estamos debendo as vallas a Muras, hai que volver. Vamos a limitarnos ao que estamos falando. Se enreos e preguntas, podes te preguntar as cousas. Non nos vamos a salir do contexto. Eu segui dicendo o mismo, a documentación está aí. Eu estive durante os plenos dixoselle que trouxera a denuncia do papel e trouxo ainda fai 20 días. Pero o que? Que lle trouxo? Unha copia da denuncia? Que lle trouxo? Unha copia da denuncia que roubaran aí no chisme, no cuartel,
Pero é o que se lle pide. O que se lle pide, usted non sabía da copia de que saleu na prensa. Usted era o único do pueblo que saleu na prensa que roubaran. Era o único, usted era o único que non sabía o que pasara, cas vallas. De que denunciaron. Ningún traballador do municipal lle poido dicir. De que denunciaron, non? Non. Usted fixo denuncia. Non vou denunciar, faltan as vallas, e non son miñas, e non vou denunciar. Usted que pensa? Que eu... Sí. Eu xa, aquí eu e máis algún destes membros desta corporación xa fomos declarar a un xuicio por culpa súa. Por culpa miña? Sí, por culpa súa, sí. Sí que nos denunciaba, non se acorda do pacto dos 100.000 euros que nos levou denunciar. Ou foi mentira? Foi mentira. Sí, foi verdade, sí. María José non sei se acorda que foi cando fomos declarar. Por iso, usted que pensa que eu estou... Usted pensa que eu estou chupándome o dedo. Terminou? Sí. Bueno. Repito yo mismo, cando usted trouxo do cuartel o secretario puido certificar de que efectivamente foran roubadas, compraron as vallas, pagaron e entregáronse. Vale? Vale. Bien. Por parte do PSOE non sei se tomamos que dicir Sí, sempre temos algo que dicir. Bueno, en relación a esta moción, xo dixemos cando foi presentada por vía, na vez pasada, por vía de urxencia, que, bueno, nos vamos a apoiar porque creemos que todo o que seña fomentar o rural, que é importante. Xa manifestamos no seu momento que, bueno, sí que tiñamos outra forma de concebir este tipo de feiras e este tipo de eventos, pensando máis en colaboración máis cos gandeiros e deberían acercarse máis aos gandeiros. E ao mellor que non lle houbera que pagar os que traían as vacas. Escoite, como dice usted, deixeme acabar de falar. Sí. Vale. Entonces, perdonado, non hai problema ningún, todos somos humanos. E aparte, bueno, sí que é certo que en algún momento, e iso sabe os compañeiros do bloque, que en algún momento falábamos da ubicación que ao mellor non sería máis idónea, pero sí que queremos que se deben seguir fomentando. Estou segura que quen conoce os presupostos municipais e quen conoce como se elaboran e como son as contas, sabe perfectamente que moitísimas destas cousas son subvencionadas. De feito, hai xente que elabora un presuposto e un gasto e pensa que non lle vai chegar, pensa que lle chega e despois ten que pedir a ampliar a subvención. Pues acabamos de ver incluso agora un exemplo bastante importante. Entón, bueno, nese sentido, creo que, dicía usted sempre, non é o mismo estar na oposición que gobernar. Pois esa é a mesma situación que usted seguramente lle vai pasar o mismo. Nosotros, neste caso, a lo dicho, vamos a apoiar esta moción, pensamos que sí, que se deben retomar e que se debe traballar nese sentido. Igual. Nosotros vamos a votar en contra. Vamos a votar en contra por a proporción de gasto que supoñían estas feiras con respecto ao que repercutía no propio Concello era mínimo. De feito, o último ano xa foi moi difícil conseguir que se encheran todos os huecos, que houbo que estar prácticamente rogando e ao final incluso houbo que colocar, que estuve personalmente colocando eu vallas, porque nin a persona que colocaba as vallas marchou e deixounos ali tirados. O seña que realmente todos os gastos que se gastan no Concello teñen que ser realmente proporcionales ao beneficio que repercute en él. En este caso era un gasto moi grande, unha parte subvencionada, iso era certo, pero un gasto moi grande, e eu xa o dixera personalmente a don Eduardo, que me parecía que a proporción non era correspondente ao que se sacaba desa feira. Entonces vou a seguir mantendo moi grande para o Concello era para apoiar un sector fundamental que había no Valadouro. Que había moi ben empleado o verbo, o subconsciente neste caso fixo que usted empleara o verbo adecuado. Sabe cantas cabezas de ganado hai no Valadouro? Para non dicir que é un sector primordial no Valadouro. Usted sabe. Un sector primordial, pero que a feira realmente revalorizaba eso. Non, a feira non, estábamos pagando para que traixeran unhas galiñas. Vamos a ver. Seamos realistas. Non viña naide se non lle dabas o premio. E o premio realmente era pagar.
É que estábamos pagando para que asistiran. Era así, era así. Dábaselles unha axuda ao transporte, dábaselles unha axuda ao transporte na das razas autóctonas. Vale, moi ben. Dábaselles unha axuda ao transporte no das razas autóctonas. Claro. Cuya axuda e viña subvencionada por medio rural da Diputación. Vamos a ver, canto costou a carpa? Ahora mismo non sei. Vale, porque era para marear. Bueno, pero o que fora non todo pode ser feiras, nin todos poden ser festas, nin todo pode ser fútbol. Hai que ir repartindo para todos. Vale. Xa está, eu non teño máis que dicir, xa yo dixera usted en persona, dixeno sempre, non pareceme desproporcionado o gasto respecto á repercusión que trae no Val. Entonces, non vou apoiar. A ver, ustedes tiñan aprobado o último presupuesto era de 2022, me parece, non? Entonces, houve que facer uns presupuestos e houve que equilibrarlos. Houve que sacar cousas que non fosen primordiales. Nós non consideramos isto primordial. Non considera primordial un sector... No, tal e como estaba facendo, non. Hai feiras no Valadouro que foron de toda a vida, xa iba o meu bisabuelo, xa me acordo eu. E vamos intentar potenciar un pouco esas feiras. Esta non. Vale, votos a favor da moción. Votos en contra. Abstención non hai. Bien. O punto siguiente... punto número 5, eso. Moción do Grupo Municipal do BNG relativa ao mantemento da actividade industrial na planta de Alcoa en San Cibrao e a continuidade no emprego. Señor Chao, ten usted a palabra. Se non quere ler toda... Moción relativa ao mantemento da actividade industrial na planta de Alcoa en San Cibrao e continuidade no emprego. Exposición de motivos. En decembro de 2021, Alcoa asignaba un acordo cos representantes dos traballadores e traballadoras, despois de meses de movilizacións, que implicaba o cesamento da produción temporal, coa condición de manter todos os empregos, cando se reiniciase a actividade, 2 anos despois, prevista inicialmente para xaneiro de 2024. Ademais do compromiso de realizar melloras de investimento e que garanticen a viabilidade e continuidade da actividade na planta, especialmente a construción dun novo forno de ánodos. Posteriormente, a comenzos de 2023, Alcoa propuxo incrementar os prazos para o arranque, proceso que se reiniciou e se está desenvolvendo na actualidade. A comenzos de 2025, o Ministerio de Industria e Turismo, xunto coa Xunta de Galiza, Alcoa e Ignis, asignaban un memorando de entendemento, MOU, segundo as súas siglas en inglés, en que se comprometían a colaborar para lograr a estabilidade das operacións na planta de aluminio en San Cibrao, priorizando e reactivando as instalacións de aluminio, ademais de axilizar as autorizacións de proxectos de enerxía renovable para lograr custos competitivos e incrementar as axudas de emisións de CO2. Porén, o memorando o completo non foi feito público, nin sequera se compartiu co Comité de Empresa, polo que é preciso reclamar maior transparencia e exigir que se dea a coñecer co seu contido íntegro, mais cando algunhas das cláusulas divulgadas parecen non respetar os compromisos alcanzados cos traballadores e traballadoras en relación a investimentos pendentes de principiar a construción do forno de Anos. Asimismo, o Ministerio de Industria parece amparar que se facilite a saída da crise de acordo ca empresa, máis que abandonando aos traballadores sin garantir a continuidade da actividade productiva. Esta situación podería desembarcar nunha desindustrialización semellante á que xa viveu Alcoa en A Coruña e Alcoa en Avilés, co fechamento definitivo das súas instalacións,
Así pois, é imprescindible que desde o Goberno do Estado e a Xunta de Galicia e as administracións asignantes destes memorandos se exixa o cumprimento e o acordo asignado co Comité de Empresa, que se desenvolvan todas as actuacións e investimentos comprometidos. No referido á suministración e de enerxía, debe lembrarse que existen xa nestes momentos solucións viables para garantir mentres non se materialicen as PAS previstas. De facto, segundo os datos máis recentes sobre o total de produción eléctrica galega, máis do 40% de enerxía xerada en Galicia é exportada a outras comunidades, por o que se demostra que hai enerxía suficiente disponible para asegurar a continuidade da actividade. Por lo tanto, no momento actual, as autoridades públicas, especialmente o Goberno do Estado, a través do Ministerio de Industria, debe rectificar e dar o seu apoio total ás demandas dos traballadores e traballadoras, e dicir e exixir a Alcoa que cumpra cos compromisos adquiridos, garantindo os investimentos necesarios para a viabilidade da fábrica. Neste sentido, é posible explorar por parte do Ministro mecanismos de financiamento alternativos, como por exemplo, a concesión de créditos reembolsables que aseguren que a empresa realice as melloras e investimentos cumulativos, particularmente a construción do forno de Andos, que non só é fundamental para garantir o futuro da actividade en San Cibrao, senón tamén para garantir o emprego, especialmente nas empresas auxiliares. Asimismo, é necesario que calquera acordo que se chegue ca empresa incluya aos traballadores e traballadoras das empresas auxiliares, garantindo a protección do emprego ata decembro do 2026, data en que Alcoa asegura manter o emprego directo. Por último, cabe lembrar que se fose necesario, o SEPE debe estar preparada para intervir a empresa e asegurar a continuidade da actividade industrial, garantindo que non se repita a situación vivida noutras plantas de Alcoa. En definitiva, o Goberno debe actuar con determinación e priorizar os intereses da industria e do conxunto dos traballadores e traballadoras. Polo exposto anteriormente, o BNG propón a adopción do seguinte acordo. Primeiro, facer público o contido íntegro do memorando de entendemento asignado por o Ministerio de Industria e Turismo, a Xunta de Galiza e Alcoa Ignis. Segundo, exixir que a empresa cumprido o acordo asignado cos representantes de traballadores e traballadoras realizar os investimentos comprometidos, singularmente a construción do forno de Anos, que garantan a viabilidade e a actividade industrial e a continuidade dos postos de emprego na planta. Terceiro, e coa outra forma de financiamento público, o inicio vender no tempo a garantía do acordo asignado co mantemento dos postos de traballo co personal, dar unha solución viable e asegurarse de suministro de enerxía mentre non se materialicen as PAS previstas. Posible de intervención pública por parte do SEPI para que en caso de falta de cumprimento do acordo poña en risco a viabilidade da planta de Alcoa en San Cibrao para que así manter a actividade industrial e os postos de traballo. Bueno, agora están aí os compañeros do Comité de Empresa de Alcoa, San Cibrao, quixera eu que se lles pudera deixar falar para que argumentaran eles algo máis mellor do que teñen máis conhecimentos que hai nosotros. Non hai problema. Alguén ten que dicir algo? Zambas. Non. Fan. Ven para aquí. Aí non hai micrófono. Aquí non hai filtros. Non. Deixa. Aí estás tú. Aí tapamos os outros. Vamos allá para os outros. Pero aí dades os outros, non entendiches, entendes? Eu vou poder máis. É que era o miño, pero bueno. Bueno, gracias a todos.
sorpresa. Igual ya demasiados, pero es lo que nos queda y los que nos tocó aguantar. Dar las gracias en este caso al BNG por presentar esta moción, que vuelvo a recordar un concello más, porque ya nosotros que fuimos ya recordamos que se mandó a todos los partidos políticos y lo que se está pidiendo es que estas mociones en teoría que vinieran por unanimidad, no por un partido. Entonces yo creo que sería bueno que, igual que en la Diputación, ahora también hay que dar las gracias en este caso al Partido Socialista que presentó la moción con el BNG y apoyó también el PP. Creo que lo más importante de todo esto es que volvamos a estar unidos, que es lo que hemos vuelto, por eso hemos vuelto a los concellos, que hacía 4 años que no veníamos por los concellos, porque creemos que la base de que en Madrid y en Santiago nos escuchen es que desde aquí se les pegue una llamada a la puerta, o por no decir se les tire la puerta abajo, porque ya está bien de tomar el pelo. Os voy a explicar un poco la situación de cómo está. El memorándum de entendimiento es un documento que no tiene validez jurídica ninguna, eso con cualquier jurista lo podéis preguntar, y es lo que hay, es simplemente un decálogo de intenciones, pero que no obliga jurídicamente a nada. Nosotros tenemos firmado un acuerdo por el cual estamos jurídicamente cubiertos los trabajadores de Alcoa hasta diciembre del 27, 31 de diciembre del 27, por no haber hecho el horno de cocción se ampliaba un año más. Pero ¿por qué nosotros nos negamos a cualquier cosa que no sea con el horno de cocción? Es que el horno de cocción es lo que daría empleo a las empresas exteriores una vez pasado 2024, que era como estaba diseñado. Nosotros teníamos garantizado que las empresas exteriores seguirían cobrando el mismo dinero por parte de Alcoa, o sea, seguirían recibiendo la misma cuantía económica que tenían años anteriores, para que no se despidiera ningún trabajador de empresas exteriores. Y que en el 2020, y ese acuerdo llegó hasta el 2024, porque en el 2024 se reactivaba toda la producción de aluminio y se comenzaba con las obras del horno. Las obras del horno era lo que iba a dar no solo empleo a todas esas empresas exteriores, sino a más gente. Y yo quiero que os deis cuenta de una cosa: somos la única empresa en toda España que ha llegado a un acuerdo en el cual asumimos y defendemos a las empresas contratistas. Normalmente lo que hacen las grandes empresas es primero echan a las contratistas y cogen el trabajo los de la empresa principal. Con lo cual es algo que nunca se había llegado a un acuerdo. ¿Por qué el horno es necesario? Porque sin horno hay que traer más de, bueno, había hecho un cálculo en 5.000 y pico camiones, el FODIA me corrigió uno que no llevaba cada camión 24 ánodos, sino que llevaba 23. Con lo cual ya se sumía cerca de los 6.000 camiones que tendrían que venir aquí cada año para aportar los ánodos necesarios. Pero ya no solo eso, nosotros podíamos fabricar ánodos no solo para nosotros mismos, sino también para vender y ampliar otro campo de negocio. Muy importante para nosotros, porque cuando se hace una planta de ánodos, la viabilidad mínima es en torno a los 40 años. 40 años más de mantenimiento de empleo, yo creo que nadie puede decir aquí que los tiene asegurados. Y eso es lo mínimo que se tendría. Por otro lado, fuimos a Madrid y no fuimos sin propuestas, fuimos con propuestas. Y oye, pues Alcoa dice que... O quiere decir, porque eso es lo que viene a decir, que empezaría a meter dinero para hacer el horno, no hacerlo, sino meter dinero en una caja a partir del 28, pues no hay problema, que le den un crédito ICO, o un aval, o cualquier otro sistema de financiamiento que tiene tanto la Xunta de Galicia como el Gobierno de España, y se empiecen a hacer el horno ya. La contestación es que no pueden darle un crédito ICO porque es una empresa en crisis. Es la única empresa en crisis que no le pueden dar un crédito ICO en España. Ni un aval ni nada. Es algo alucinante. Entonces, ¿a quién se dan? ¿A las empresas que tienen beneficios? Segundo, es una empresa en crisis porque hemos firmado un acuerdo en el cual estaba el Ministerio y estaba la Xunta de Galicia. Ese acuerdo, ¿qué dice? Nosotros paralizamos la producción durante X años y vosotros os correspondéis a hacer una serie de inversiones. Claro que pasas a ser una empresa en crisis porque tú dejas de meter dinero y pasas a gastarlo. No haces otra cosa que gastarlo, porque tú lo estás produciendo. Entonces, claro que pasas a ser una empresa de crisis, pero es una empresa de crisis porque tú lo has acordado. Y tú al firmar eso te comprometes a poner el dinero para poder llevar ese acuerdo hasta el final. Y eso es el problema que ha venido en el año 2023, cuando el nuevo CEO de la compañía ha dicho que no mete un duro más aquí. Ahí empezó todo el problema del horno de cocción en noviembre de 2023.
La segunda propuesta que les hacemos, como no hay cabida al tema de los créditos, porque allí se pusieron como locos, fue que oye, pues si tanto confiáis en que esto es tan bueno, ese acuerdo, ese memorándum y todo eso que decís, a nosotros os firmamos lo que queramos, pero nos aseguráis en un documento que si sale mal, metéis a la SEPI durante 6 meses, porque cuando aquí se hablaba de meter a la SEPI, que quiero recordar que Feijóo fue el primero, ahora no sé por qué el PP se echa para atrás y deja el campo abierto al PSOE, pero bueno, cada uno hará lo que quiera, pero Feijóo de aquella decía de hacer una intervención temporal por 6 meses para vender a un tercero. Bueno, pues resulta que dijeron que nosotros queríamos ser funcionarios, pero con estas palabras, por 6 meses, Yo si quiero ser funcionario después de 5 años ahí pasando las canutas, igual preparo una oposición. Entonces yo creo que conviene coger a lo de los funcionarios, fue la secretaria de Estado de Industria. Yo creo que convendría decirle tanto a los cargos del PP como a los cargos del PSOE, yo creo que decir delante de una empresa que te quiere cerrar desde hace años, que no van a hacer nada, que no van a meter a la SEPI, si no hay una solución a esto, yo creo que ya estamos diciéndole lo que quiere hacer la empresa, ¿no? Yo creo que es blanco y en botella. Entonces, por eso venimos aquí, para intentar cambiar todo ese discurso e intentar buscar esa solución. Decir que una de las partes que ahora tanto que se habla del apagón, que creo que es fundamental saber, Alcoa consume 400 megavatios a la hora, o consumía, produciendo a pico de producción. Para haceros una idea, Garoña, la central nuclear, eran 465. Nosotros cada vez que parábamos 2 horas metíamos 465 megavatios a la red, porque los dejábamos de consumir. Por eso ahora está diciendo el gobierno que una de las soluciones, aparte de meter también el gas, es tener industria pesada que pueda parar la producción durante unas horas. Es que esta industria nunca se debió parar. Nunca se debió parar. Un sector que era estratégico para el gobierno siempre se debió nacionalizar o buscar una solución a largo plazo, pero lo que nunca se debió es parar. Ahora tenemos problemas en el sistema eléctrico. ¿Esta empresa puede ser una de las soluciones? Pues claro que sí. Nosotros consumimos tanto como Coruña y Vigo juntas. Fijaros la burrada que os estoy diciendo, Es más del 1% del nacional. Pues, y si hubiera más empresas como nosotros, que las hay, no que consuman tanto, pero sí que consumen, se podría optar por esa solución a la hora de intentar evitar posibles apagones o posibles bajadas de tensión de la línea. Y poco más que deciros, que pediros que votéis todos en consonancia, que después de lo del pleno ya me he quedado tranquilo. Es una broma. Que nosotros tenemos plenos a veces peores, no os penséis que... Pero sí que pediros que a partir de aquí, pues que habléis con vuestros, digamos, no voy a decir jefes, porque jefes los tenían los indios, pero con los superiores, y que de una vez por todas nos pongamos todos de acuerdo para llevar las mociones en conjunto, porque queda mucho mejor que, aparte de que ahora, si se aprueba por unanimidad, como se lleva aprobando hasta ahora, que nunca hubo problema, también queda bien a la hora de poder tener ese titular de apoyo y saber que estamos apoyados. Ya veis que tampoco venimos 400, no es una cosa de venir aquí a intentar coaccionar, ni que parezca que estamos aquí muchos por tal, simplemente venimos una representación porque creemos que es lo más lógico, pero lo que buscamos es eso, que haya unidad, unanimidad, y sobre todo que habléis con Santiago y con Madrid, a cada uno lo que le corresponda. Aparte aquí hay un senador muy importante del Partido Socialista, y a ver si entre todos podemos tirar de esto, porque lo que está claro es que tirando uno solo de la cuerda no se gana el tiro. Entonces, nada más, daros las gracias, preguntar si tenéis alguna pregunta o si queréis saber algo. Por a nosa parte, pues nada, gracias non hai que dar ninguna, nos vamos a votar a favor, iso xa tiñamos claro, nin que viñeredes nin que non viñeredes, tiñamos super claro, sempre se apoiou. Aquí houve outras mocións que se votaron sempre a favor, e votaremos a favor, por supuesto.
Non venimos... Parecenos interesante que a fábrica siga, por suposto que sí. Non venimos para que la gente tenga que votar a favor, sino venimos simplemente por explicar un pouco y porque después también todo lo que nos haga visualmente no... Y al final íbamos aprendiendo un poco de temas de conflictos y al final salen más los titulares estos días por venir aquí y sacarlo en medios de prensa que si hacemos cualquier otra cosa. Entonces tampoco venimos por eso. Aparte que es lo mínimo que tenemos que pedir, porque si pedimos que se apruebe una moción a favor de nosotros, lo mínimo es venir a explicarla y por qué la queremos que se apruebe, ni máis ni menos. Pois nada, gracias pola explicación. Nós votamos a favor, os outros grupos políticos teñen a palabra para argumentar o que queren decir. Nosotros, no noso caso, evidentemente, como estas mocións todas, dicía Isaac Díaz Pardo, que ademais estes días está moito en boga co tema de Sargadelos, tamén acordarnos da xente de Sargadelos neste momento, decía Isaac Díaz Pardo, que está recollido na prensa, que houve un antes e un despois de Alumina Aluminio de Inespal na Mariña, vale, que cambiou a Mariña. Todo isto, se nos retraemos, ao mellor non se tiña que haber vendido no seu momento, vale, e porque a veces tamén é bom vir de onde vimos, non? Pero, bueno, evidentemente o voto do Partido Socialista do Valadouro vai ser a favor. María José. Nada, desde logo a min pareceme que é unha empresa fundamental, hai moitas familias que están vinculadas á Alcoa e aparte de que haxa familias vinculadas a aluminio e a Alcoa, pois é que é un dos puntos claves, é o único produtor de aluminio que temos agora mesmo na provincia e en toda España. Por lo consiguiente me parece absurdo que se este planteando ni tan siquiera o seu cierre, porque é unha empresa estratégica. Non podemos tampouco permitirnos que todas as empresas estratégicas estén a cerrar. Desde logo que sea propiedade privada, como pasa con outras empresas, é o que ahora mismo está matando a Alumina Aluminio. Se realmente non fose propiedade privada, pois estuvera... E outras empresas intervironse e non pasou nada. Pasaron a ser propiedade pública porque foi un erro pois vendelas ou desfacerse delas, e igual será a solución que haxa que plantearse para a Alcoa neste momento, porque xa non é só o forno de ánodos, é o problema de a deixadez que hai na fábrica, polo que eu entendo a nivel xeral, que é como se se fora deixando morrer pouco a pouco, polo que a mí me explican. Entonces non é luchar só polo forno de ánodos, sino luchar pola continuidade e que as instalacións vayan sendo de acordo coas necesidades actuais, non coas necesidades de cando se puxo en marcha. Entonces eu creo que igual o que unha intervención neste momento ou máis adiante, non digo tal, pero que o goberno central debería plantearse volver a coller a fábrica e volver a facela a nivel nacional. Isto non ten nada que ver con que sexades funcionarios ou non sexades funcionarios. Eu creo que iso é o que menos vos interesa a vosotros neste momento. Desde logo, non só Alcoa e a Alumina, sino tamén todas as auxiliares, que implica un montón de postos de traballo. Son moitas familias e moita xente que come e vive deso. Entón, claro que todo o que traigades vai a ser apoiado. Moi ben, por dito todo isto, non sei se por parte de Sonichao quere dicir algo máis, e se non pasamos a votación. Pasamos a votación. Eu darles as gracias a estes compañeiros que viñeran hasta aquí, hasta o Valadouro, e ofrecerlles todo o noso apoio como non pode ser, porque daqui xa non, aquí do Valadouro, Alfoz, comarca Valadouro, Alfoz, como subcomarca ou que seña, pois hai moita xente traballando ali e levan visto moitos cartos, mismo para algunha empresa, que hai algún empresario que mismo se gastaba de que dicía non hai moito que ojalá cerrar e tal, pois cando facían o traballo para ali, pois cando facían o traballo para Alcoa non dicían así. Non vamos a falar, poñer agora nombres, pero bueno, non hai xente, as palabras quedan pa na boca de quen as dice. Pero bueno, moitas gracias a todos por ver. Pasamos a votación, votos a favor. Por unanimidade. Moi ben. Pois se queren seguir aquí, séntense, ou se queren marchar como queira, vamos a continuar o pleno e... Hasta luego. Hasta luego.
Actividade de control. Informes da Alcaldía. Informe da Alcaldía sobre o convenio de colaboración entre a Consellería de Política Social e Igualdade e o Concello de Valadouro para a realización do proxecto Envellecemento Activo no Rural para o exercicio 2025. Por parte da Alcaldía infórmase que o pasado 28 de marzo de 2025 se asinou o convenio entre a Consellería de Política Social e Igualdade e o Concello de Valadouro para a realización do proxecto Envellecemento Activo no Rural para o exercicio 2025. Con este proxecto preténdese crear un espazo de encontro, aprendizaxe e acompañamento ás persoas maiores do Concello, adaptado ás necesidades de cada unha delas, co firme propósito de procurar un envellecemento saudable e previr a sociedade non desexada. Demostrando que envellecer no rural é posible. A achega que realiza a Consellería de Política Social e Igualdade para este proxecto é de 60.000 euros para a anualidade de 2025. Isto hai que renovala anualmente. Informe da Alcaldía sobre o legado de dona Gemma Fernández Sampaio. Por parte da Alcaldía informouse no pleno celebrado 5 de marzo de 2025 de que, segundo o testamento número 696 asignado ás 15 horas e 43 minutos do día 10 de decembro de 2024 ante a notaria de Mondoñedo, doña María Eires Rodríguez, por parte de doña Gemma Fernández Sampaio, se legou ao Concello de Valadouro a seguinte propiedade: local con referencia catastral situado na rúa José Antonio Ferreira González de Valadouro, finca registrada número 1034/1 de Valadouro, do Rexistro da Propiedade de Mondoñedo. En relación con este asunto, infórmase de que o día 24 de abril de 2025 se asinou ante a notaría de Mondoñedo, doña María Eires Rodríguez, a escritura de aceptación e adxudicación de citado legado. O sea que podemos decir que é un ben do Concello de Valadouro. Informe da Alcaldía de competencias expendidas. Por parte da Alcaldía dase conta ao Pleno da Corporación a resolución da Alcaldía número 305/2025 a data 30 de abril de 2025, mediante a cal se delegan as funcións de Alcaldía por ausencia entre os días 9 e 12 de maio de 2025 do seguinte tenor literal. Visto que corresponde aos tenientes de alcalde, en tanto tales subsistir na totalidade das súas funcións e pola orden do seu nomeamento, o alcalde, nos casos de ausencia, enfermedade ou impedimento que imposibilite a este para o exercicio das súas atribucións, así como desempeñar as funcións do alcalde no suposto de vacante na alcaldía ata que tome posesión do novo alcalde. Visto que entre os días 9 e 12 de maio de 2025 o alcalde presidente atópase ausente do municipio por motivos persoais, por todo iso, en virtude do disposto dos artículos 23.3 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases do réximen local, e de acordo cos artículos 44 e 47 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das Entidades Locales, apróbase por Real Decreto 2568/1986 de 28 de noviembre. Resolvo: primeiro, delegar en don Senén Alfonso Castro Lorenzo, primeiro teniente alcalde, e no caso de ausencia desta, en dona Lorena Díaz Pita, segunda teniente alcalde, a totalidade das funcións da alcaldía nos termos do artículo 23.3 Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases do réximen local, durante o período de 9 a 12 de maio de 2025 por ausencia do alcalde presidente. Informe da Alcaldía sobre a renuncia ao posto de traballo como persoal laboral fixo. Por parte da Alcaldía infórmase ao Pleno da Corporación que por resolución da Alcaldía número 227/2025 de data 23 de marzo de 2025 se aceptou a renuncia ao posto de traballo como personal laboral fixo do Concello de Valadouro
dunha persona que prestaba servicio como auxiliar de axuda no fogar, quedando esta vacante no cadro de personal. Non hai máis informes. Punto siguiente, rogos e preguntas. Sí, perdón. Sí, vamos a ver, este é antecedentes de hecho único. En las presentes actuaciones se ha procedido a recibir referente á denuncia que se fixo das famosas vallas. En las presentes actuaciones se ha procedido a recibir declaración al investigado y en el transcurso de la misma, asistido por su abogado, ha reconocido los hechos que se le imputan y ha sido instruido a la circunstancia consciente de que los mismos pudieran ser constitutivos de delito castigado con pena incluida dentro de los límites previstos en el artículo 801 de la Ley de Enjuiciamiento Criminal. Dado traslado al Ministerio Fiscal, manifiesta su conformidad con la transformación de las presentes diligencias urgentes. Fundamentos de derecho. Único. En el presente procedimiento penal se investigan unos hechos presuntamente constitutivos de delito de los previstos en el capítulo 1, título 3, libro 4 de la Ley de Enjuiciamiento Criminal y en particular reseñados en el artículo 795, por lo que procede su continuación por los trámites establecidos en el procedimiento para el enjuiciamiento rápido de determinados delitos y la incoación de diligencias urgentes. Parte dispositiva. Incóense diligencias urgentes por el delito y continúen las actuaciones por los trámites previstos en el artículo 800 y 801 de la Ley de Enjuiciamiento Criminal, dando cuenta de su incoación al Ministerio Fiscal. Modo de impugnación. Mediante interposición de recurso de reforma y subsidiario de apelación dentro de los 3 días siguientes a su notificación o recurso de apelación, directo dentro de los 5 días siguientes a su notificación. Embaladouro, data, asignatura, tal. Bien, isto quere dicir que seguimos co proceso, nos preguntaron, seguimos co proceso do xuízo contra este señor que roubou as vallas. É o que ven a dicir isto, mandaron do xuzgado. Bien, dito todo, pois, punto siguiente, rogos e preguntas. Por parte de Partido Socialista, ten a palabra. Sí. Bueno, temos varios puntos. Entón, hai varias queixas de distintas parroquias sobre o tema de recollido do contenedor amarelo, dos plásticos, e tamén sobre o recollido de plásticos agrícolas, que non se está a facer ou se debe estar facendo dunha forma moi retrasada. De moitas parroquias están dando queixas. Entón, bueno, queríamos saber se hai algún problema con ese tema, se hai coa empresa, se a xente dá os avisos, se ustedes teñen coñecemento, supoño que sí. Queríamos trasladar esta queixa. Bien, o dos contenedores amarillos xa foi avisado a empresa. É referente aos plásticos aos outros, pois, en canto contratemos xente, sí, eu non vou recoller os plásticos, sinto moito. Nosotros facemos a pregunta, igual que tamén a facía usted, como é lógico, e que hai unha queixa da población, evidentemente implica traballo. Está anotado toda a xente que o pideu, e tan pronto se trae unha persona que pode ir co camión, pois iránse a buscar. Referente aos trastos, pois incluso o fai de fontaneiro, pois ainda foi, en momentos libres ainda foi recoller algún por aí, pero bueno, mentres que non se contrate personal, pois estamos aquí. Cando rematou o personal? O personal, pois rematou fai un mes ou máis. É dicir, falan de atrasos bastante máis importantes que dun mes. Non, desde que... Trasladolle unha queixa de varias persoas que nos paran para dicirlo. Vale. Ainda botou un día máis un dos traballadores para acabar de recoller, para deixar todo recollido cando marcharon. Non sei que non, iso é mentira.
En relación ás áreas de avituallamento de caravanas, a área que se fixo ali detrás da residencia de maiores, está señalizada, non? Pareceume ver que tiña unha señalización de que é unha área destinada a tal efecto, pero, bueno, nos gustaríanos que se lle dera certa publicidade, é dicir, que se establecera, bueno, pues que se soupera que hai ese tipo de área no Concello de Valadouro, vale? Para que as persoas que veñan cunha autocaravana que sepa que ali que ten unha zona de avituallamento, que seguramente non sabe nin a población. Porque, además, bueno, era do Plan Único de 2023, creo que non era nin do 24, e rematouse agora fai pouco, e, bueno, sería importante darlle publicidade, porque esa era un pouco a idea, que a xente soupera desa área e que a utilizara. Está sin terminar por culpa da energía eléctrica. Por iso non hai nada de... Aí non sei que problemas tuveron entre o contratista e o proyectista. Están co tema con barras que ainda non deu autorización para enganche. Entonces non está terminada. Está todo posto, o único que falta Ten é que estar conectar... terminada, porque tuvo que estar justificada, non? Non. Está sin conectar a energía eléctrica. Entón non está operativa. Home, non. En canto ás axudas do transporte 2024-2025, pasouse nos ou non as vimos convocadas? Pois non sei, contestarei no próximo pleno porque non teño nin idea. Non podemos afirmar, pero un pouco mirando non vimos que se convocaran as axudas ao transporte, que non se convocaron, non se van convocar porque está rematando o curso ou... No próximo pleno lle contestarei. Non teño, hai que mirarlo ben, non vamos a dicir unha cousa e despois non Vale, sei. perfecto, pendiente, entonces, vale. As axudas á natalidade están ao día, están pagadas, abonadas, actualizáronse, Non sei se algún dos concelleiros sabe algo. están todas actualizadas, mira que ben que se actualizaron todas. E a licitación tamén en setembro de 2024 estaba pendiente a licitación das actividades de ocio de extraescolares e estabas un pouco con esa licitación, está rematada, está preparada? Está avanzando, pero todavía non, non? Todavía non, porque leva tempo, pero xa avanzou. Bien. E existe un estudio socioeconómico, sobre o coste das mismas? Está ao día ese expediente, sí, nese sentido. Non sabemos que vai a pasar co canon da auga, que se preguntamos o outro día no pleno dos presupostos, o canon que estaban pasando aos concellos, que no caso de Valadouro creo que eran 80.000 euros. Sábese algo? Que vimos que non había reserva no presuposto para eso, entonces... Para a semana temos unha reunión os dous concellos e logo co que se acorde pois iremos a Santiago con iso e máis co tema da depuradora. As obras da casa consistorial, que vemos que, bueno, están avanzadas, pero todavía non remataron, pensamos que xa estarían rematadas, tamén vimos que houve ampliación, petición de prórrogas que, bueno, son referentes ao plan único, habíanse xestionado e programado desde a legislatura pasada, xa hai un pouco previsión de cando van a poder utilizarse as instalacións. Pois, mañá veñen poñer a porta ese porque equivocáronse nas medidas ou non sei que pasou. Mañá veñen a poñer e está listo. Falta, pois, amodular e baixar as mesas dos traballadores que se baixen para aí e non máis. Está prácticamente listo. Non recordo cando era, é dicir, cando nosotros as elaboramos, non recordo cando era a xustificación, era ahora, non? No noviembre. Sí, creo que sí. De noviembre deste... noviembre, sí, el 31 de noviembre deste ano. Sí que a propósito de eso, hai unha cousa que hai que corregir aí, que usted tamén nos pode informar, porque, vamos a ver, o presupuesto que presentou o que fixa a obra era superior a o que había de... Exactamente. Claro, pero é que depois está mal feito o resto todo. No seu día, a Secretaría, pois... Pero que cousas se lle sacaron para que non... Non, había que aportar os... Despois, nosotros, a obra quedou sin adjudicar, cando fun eu.
Só había os presupostos. Que adjudicou a obra foron ustedes. Sí. Sí. Sí, Pepe, sí. Algo fixeron. Eu sabía que había ese pequeno Sí. que non daba porque parece que as portas instaladas eran máis caras do que... Pero en que lle fixeron a rebaixa logo, non sei. Pero quen adjudicou a obra? Había que aportar fondos municipales para acabar de completarlo. Non tiña que quitar nada. Non. Según o contratista, no que quedou este con el é reducir algo da obra. Ainda mo dixo hoxe. Reducir algo da obra. Cando se Estou miraron, preguntando que foi o que reducir. cando se miraron os tres presupuestos, observouse que o presupuesto máis baixo non chegaba ao presupuesto que había confinado pola Diputación. Entonces, mirouse se había partido para poder facer o 100% da obra, que eran 1.800 euros, e ibas a aportar de dinheiro municipal. Depois non había personal para gestionar. Exacto, para facer a gestión, e quedou sin. Pero vamos a ver, eu non sei se me entendo ou me explico. Sí, entendo. O presupuesto que ele presentou era superior ao que tiñan de Pasaba subvención. 1.800. 1000 e pico euros, exactamente, bien. Entonces, usted mismo tomou un acuerdo con él de sacar... Bueno, Fixéchelle por escrito. eu non fixen, non. Bueno. Falábamos da portada. Non lle fez... Que lle Non, foi decir que se asustaría despois co abrasador en algo que non fixese. Pero eso de díxome, Non temos que palabra, pode seguir, María. díxome, eso non é, non chese. Pode- Porque o empresario Non temos que palabra. podelle dicir aos temisa. Eso non veña usted aí con esas chuminadas que eso non é así. Tenlle algo por escrito de que lle ampliara eso, tenlo. O dixo yo empresario, dixo. Eso non é A así. súa palabra non Que vale. quero que me aclare unha cousa, o que non chegou foi para poñer ese marco, non? Non. Ou houve que aportar, Non. Eu estou-lle polo preguntando. que vexo está todo menos o marco, non? No, pero non ten que ver iso porque viña mal, iso non Sí, é. bueno, entonces está todo... Sí, iso non é, pero, a ver, usted en algo quedou con el, usted que non fixera algunha das cousas para adaptar o presupuesto. Eu quería que se iba a aportar... Se non estaba adjudicada. Exactamente. Eso non veña usted liando aquí a cousa que eso non che, como dices. É igual, é perder o tempo. O que está escrito é o que está escrito. Pero esa adxudicación, eu non recordo, esa adxudicación non se fixo. Quen firmou esa adxudicación? O novo grupo, pois, eso, quen tiña que acordar co empresario, eu sigo no uso da miña palabra, entre lo que era quen lle adxudicou. Claro, é dicir, aquí son as flores, pero bueno, de todas formas, supoño que con todo este tipo de cousas, vale. Sigan as preguntas. Bueno, pois precisamente, Foi como era a pregunta esa... Sí, pero... Que sei do que me está falando. Non estou negando. Pero eu contaba aportarlles con fondos municipales. Non contaba que rebaixara nada. No, pois el E agora entendo, non? Sí, exactamente. Exactamente. Pero de fondos municipales non lle dixeches, non lle dixo. Bueno, ele era igual, había que pagar o que quedaba. Ou rebaixar en algo, eu por si estaba preguntando, que non estou acusando de nada, é unha pregunta. Claro. Eso parecía que estaba acusando. Non tiño tan mala idea Parecía. como o seu compañeiro, home. Parecía que estaba acusando. Usted licitou. Sí. Bueno, se licitou usted. Exactamente. Sí, aí suscribo o que dice os compañeros do bloque. Vale. Bueno, de todas formas era un pouco para saber, porque, bueno, era unha obra que se programou, bueno. Tamén sabemos que estaban contratados as modificacións puntuais de planeamiento urbanístico de algunhas sectoriales, como podría ser no polígono da Veiga, como tema... É dicir, había contratadas cunha ingeniería as modificacións puntuais de planeamiento para valoralas. Había algún polígono en concreto que era importante, bueno, pues facer como modificacións sectoriales. Un deles sería un polígono da Veiga, es decir, había varias
contratos e varias cousas andando nese sentido. Entendo que tamén como do Camiño da Cruz, que, bueno, como non, vamos a preguntar sobre el, pero, bueno, queríamos saber si saben, si ten algunha intención de continuar por esa vía, ¿no? Es decir, de continuar vendo esas modificacións sectoriales de urbanismo, porque facer un peixou é unha cousa moi extensa e moi costosa e que leva moitos anos, e que o ideal sería ir facendo modificacións sectoriales, é dicir, por zonas. Pero que se refiere ao polígono? Non, falo de que tamén lle afectaría, pero falo de modificacións sectoriales de polígonos. Imagínese, na Veiga, imagínese, pois no Camiño da Cruz, ese tipo de cousas, vale? Si non lo quere comentar, que entendo que non sepa no próximo pleno. En 10 anos quere que falle de números. Non, nosotros en 10 anos non eran, estaban feitos e estaban programados. Queremos saber como os ten e se os veu. Ten algo máis que preguntar? E se os veu, porque esa é unha disculpa de mal pagador, sí. Teño máis. Teño máis. Vimos que fixe unha ampliación da subvención que solicitou a 57.000 euros do mercado de primavera a Xunta. Entendo que, pois, evidentemente, houve máis gasto do previsto. Vale, entendo que é iso, non? Sí. Vale, pois precisamente quero aproveitar para comentar. Pero pagou todo a Xunta, non pagamos nada. Pagamos todos. Se paga a Xunta, pagámoslo todos. Nese sentido... A contestación dos tides é sempre son subvencións. Sí, pero precisamente, por iso yo digo. Vale. E despois queríamos comentar no tema de asfaltado e bacheo. Hai unhas cantas pistas que algunha delas eran as carreteras vellas, por exemplo, en Moucide, ali enfrente da... É dicir, hai varias, non? Pero enfrente da Fonte, unha casa que hai ali sola, que a veces ibaselle bachear e ibaselle limpiar a mediana, que criaban bastante erva, no Cadramón, as Cancelas, o Albardo, por citar algunha máis, en Budián, ali onde vive Miguel, bueno, hai varias, hai moitas municipales, si un pouco van a continuar co tema do bacheo. O que utilizaban ustedes, non? Non. Si, é iso que me quero preguntar. Bueno, referente a isos baches non naceron 8 meses, levan bastante tempo máis. Claro, pero precisamente nós en un ano tampouco podemos facerlo. Tal e como facían ustedes non vamos facer. Facerás con aglomerado en frío e... Entón vai facer con aglomerado, pero vaise bachear, porque hai xente que non lle gustaba moito do bacheo. Teníamos xente, claro. Vale, perfecto. E despois queríamos un pouco a tenor do pleno ordinario anterior, do último, de marzo, cando falamos do tema do centro de día. Un pouco nosotros vamos a seguir coa tema do centro de día. Xa dixemos que, bueno, calquera actividade que se faiga nos parece boa, nos parece importante, pero a tenor do tema do centro de día, aquí se nos dixo que xa se sabía que o centro de día non reunía medidas e que non estaba legal. Expediente do centro de día? Que non tiña as medidas eso, dixeron a min que o local era insuficiente para iso. Bueno, pois aquí hai unha acta da última inspección do Servicio de Inspección da Xunta de Galicia, non debe ser sospechoso, vale, firmada o 30 de 11 do 2020, donde dice das últimas, porque además fixeron varias visitas, viñeron facer varias inspeccións, porque no 2019 se lle pide á Xunta, ao Servicio de Inspección, que se lles pide asesoramento en que cousas hai que mellorar e hai que facer. E veñen varias veces, e además a miña experiencia dicime que veñen que a día mandanche cambiar unha cousa que non che mandaron cambiar a vez anterior. Pois nesta acta, que é asinada polos técnicos o 30 de 11 do 2020, e que foi remitida o 3 do 12 do 2020, chegou aquí no 2021, dice condicións materiais e arquitectónicas no caso do centro de día de Valadouro. Que cousas hai que modificar desde a última inspección, vale, porque dice que derá dispoñer, pois que non cumplía porque derá dispoñer de recursos necesarios, e dice o centro de día carece de cociña e oficio de cociña, que por eso parece ser que se fixo ese famoso mostrador que creo que ustedes tiraron. Que conste que vou ser sincera, non me gustaba ese mostrador, pero parece ser que foi inspección. Quen traballamos en centro sabemos que é inspección. Agora che dice unha cousa, despois quítacha, despois volve, despois quítacha. E mandou facer un mostrador. Pero aquí vamos a falar do espacio, que aquí se nos dixo, e eu non poño en duda que a persona que dixo que se lle dixo que de ninguna maneira que necesitabase 400 metros cuadrados, porque seguramente yo dixo, non estaba ali, polo tanto non vou negar. Pero o que digo que dice a lei. Contará cun espazo polivalente cunha superficie mínima de 2,5 metros cuadrados por usuario para a realización das distintas actividades individuais ou de grupo. Cumple ese requisito. A superficie da sala polivalente permite unha capacidade máxima de 24 plazas e está plantado para 20. Eu non vou poñer en dúda porque a nosa idea nunca é
esparcir mierda e que huela, porque eso tírase. Ella decía, no, yo xa sospechaba e tal, no. A nosa idea é, decir, coa lei, e eu sabía que isto que hubiera, e que eu sabía que non se seguía adiante cunha obra se os servicios de inspección técnica da Xunta viñeron 5 veces cada día, é dicir, cada vez 5 veces, e puñeron unha serie de requisitos. Están aquí, ten vostede arriba igual esta documentación. Non é só que colleran 20 personas, que tampouco era para 20 personas, sino que sería para 14 ou 15, sino que dice capacidade máxima 24 plazas. Pono aquí, cumple. Vale? Entonces, sobre todo que non nos gusta eso, que se diga no, e deixase, no, é que yo sabía que eso non era verdad, que eso non era, no, está aquí, está recollido, ten usted na documentación do Concello, cumplía requisitos. Nosotros vamos a seguir loitando polo centro de día, porque seña un centro de día, porque os centros de día son equipamentos de atención diurna de persoas maiores con pérdida de autonomía física e psíquica que residindo nos seus propios fogares precisan dunha serie de cuidados e atencións de carácter personal, terapéutico e social. Eso non quita e non lle quito mérito á actividade que se está facendo, porque nosotros non somos de vamos a arrasar con todo, no, isto non somos de o que non nos gustaba do anterior alcalde, todo o que teña que ver con el vai fuera, que é o que se intenta facer, non. Nós pensamos que calquer recurso é importante, pero o centro de día vamos a seguir loitando por el porque se necesita como atención, porque hai moitas familias que o recurso que hai ahora mismo non lles cubre, vale? Simplemente quería decirlo, quería deixalo, porque está documentado e está aquí escrito. De acordo? Bien. Vamos a ver. Tendo todo tan legal e autorizándoos, porque coño non fixeron? Pois porque mire. Un momento. Sí. Falamos ustedes do 2021, estamos no 2025. Sí. Deron feito algo? Non. Polo menos nós abrímoslo con algo. Ustedes non deron feito nada. É o que teñen que reconocer. Con todas, dice que a Xunta que lle tiña todo tal, por que non abriron, por que non fixeron? Porque nosotros estábamos nesos precisamente. Estaban nesos, carai, por legolles tempo. Home, pero eso, mire, ese tipo de disculpa, eso vai utilizar sempre. Ese tipo de disculpa é así, es dicir, usted nos dixo, outro día nun pleno, e alguén dixo que eso xa se sabía que non cumplía, e usted mesma dixo que dixeron que non cumplía requisitos. Foi o que me dixeron a min, que para centro de día que non cumplía pola capacidade. Vale, pois, moi ben, a mí non me dixo un técnico. Teno arriba. Non me dixo un técnico. Porque esta documentación non está sacada da mão. Vale, moi ben, pois, fixera, non? E intentámoslo. E intentamos buscar financiamento. Pero fixera, non? E daí poñemos agora o exemplo precisamente de Vicedo. Canto tempo leva Vicedo para abrilo? Botaron 3 anos desde o 21 que se Canto tempo leva Vicedo? Non deron feito nada. Bueno, porque se sigueu e túvese traballando. Nosotros en 6 meses abrimos eso. Usted, bueno, pues que fixe un convenio cunha subvención de 60.000 euros, pero non no centro de día. Fixera usted. Se podía facer igual no Matadero. Exactamente. Vale. Pero bueno, queríamoslo deixar porque en ese pleno se deu decir como que non era legal e que estaban vendendo. No, aquí está. Sí. Vale. Nada sospechoso. No, non fixeron nada. Bueno, pues, se usted quere dicirlo así, pues a súa. Bastante fixemos. Xa lle dixemos o outro día. Bastante ben o fixemos. Para non ter naire que pagara un duro. A verdade é o que se ve, está aí. Bueno. É punto. Algo máis? Nada máis. Vale. Por parte do BNG... Bueno, eu teño que felicitar a intervención da concelleira do miña compañera María José, porque por a aclaración que fixo que vai cheo de cartarse o PP, o equipo de goberno, máis a concellala independente de que o local que había que non daba as medidas. E fixo unha aclaración aí que quedou claro que daba as medidas. Debenlle pedir disculpas por contar mentira. Non, eu outro día mantuve... Tú falaches sin saber o que dicías. Non, eu fui conselleira de Asuntos Sociais e no meu momento, cando eu intentei facer un centro de día, a min explicaronme que necesitaba 400 metros cuadrados como mínimo, a poder ser nunha única planta con un servicio de comedor que iba a ter un servicio de podoloxía para que atender unha enfermería. Era un centro de día, non é para telos ali un ratito. Era un centro de día. María José, pásale unha copia. A min eso foi a Consellería de Sanidade. María José Fernández. Non, eu eso xuro encima dunha Biblia. Cando fui conselleira de Asuntos Sociales, que fui a primeira persona... Tú és moito de Biblias. Pois eu sí, eu creo en Dios, non teño nada por que ocultalo.
Pois sí, son de Biblia. Sí. Non me importa dicilo, non teño vergonza ninguna de dicir que son de Biblia. Pero eu fui a falar coa conselleira de Sanidade naquel momento e explicáronme na Consellería de Sanidade que para poder, de feito, estábase mirando o suelo. O soñaches tú. Non soño coa Conselleira de Sanidade, non chego a tanto, a pasión pola Consellería de Sanidade. Hasta esa non... No momento que fun eu concelleira, poido lle asegurar, xa lle digo, poido lle asegurar e afirmo yo. Na reunión que tuve eu na concellería, a mí na consellería explicaronme claramente que necesitaba eso, que podía ter algún servicio na planta superior se non tiñamos suficiente espacio para facer unha planta de 400 metros cuadrados, pero que a maior parte dos servicios tiñan que estar na planta baixa. Entonces, foi o que se me dixo a min. Eu confirmo que a mí dixo exactamente igual. Ahora que xa... Non é mentira, non. Vale. Bueno, Pichín, bueno. Deixa, María. Vale. Despois de felicitar a súa compañeira, ten alguma pregunta? Sí, tiña aí. Quería preguntar, porque a Casa de Cultura agora permanece do 8 de maio ao 16 de maio pechada pola tarde. Pois por vacacións do persoal. Bueno, é importante que o personal descanse, pero no anterior equipo de goberno a verdade que a Casa de Cultura non estaba pechada casi nunca. Únicamente que houbera un imprevisto dunha enfermedade. Sí. Non pechaba non pechaba nin por repartíamos a xornada laboral de outra maneira porque temos uns traballadores estupendos ali e repartíamos a xornada laboral de outra maneira e non pechaban nunca a Casa de Cultura únicamente como enfermar a alguén senón, mira. Tanto o señor alcalde, pois xa o repartirá ben. De momento está así. Algo máis? Sí, algo máis, que acabamos de empezar. Usted, señor alcalde, despois xa fai usted a súa maneira e xa está, é fora protestar. Quería tamén preguntar por como está o convenio da cesión de pista dos cabalos con Cabaleiros do Ouro. Cando se aprobe definitivamente o presupuesto, pois facerase. Moi ben. Outra que tiña de aí do tema dos monitores que viñeron para tempo libre para o Antroido, que polo visto non eran moi profesionales. Usted dicíame aí nun pleno de que había que montar unha empresa para montar as feiras, que era moi caro, pero creo que os monitores saliron máis caros, que foi un día solo que montar a feira que foi unha semana inteira. Non, caros non salían, o que pasa é que tivemos... Eu quería saber, para o próximo pleno, non me ten que dicir agora, quería para o próximo pleno saber o que saliran os monitores eses. Vale, sin problema. Toma nota. Despois, ali, mira, ali no tema do... ali no Pozo da Onza hai unha finca privada, e ali unha veciña que non ten moito problema en que lle aparquen na finca dela, pero polo visto estuvo intentando poñerse en contacto co señor alcalde que nunca deu posto. Entón, ela quer saber como se pode facer, se ela non ten problema sempre cando o Concello lle reconozca que é unha cesión voluntaria sin ánimo de que vai a encoller permanencia ali ou o aparcamento. Mire, en primeiro lugar, foron poñer ali o aparato aquel que agora roubaron sin permiso dela, que ela non sabía nin que estaba. Vale? Sí. Ahora roubaron. Pero falouse con ela? No. A posteriori deso, sí. Terá algo que dicir diante dela, porque eu estuve na casa dela tomando café, e despois fomos á finca, e o que dice ela non é así. Vale? Entonces eu quedei con ela, Non foi xa a casa dela. Quedei con ela Non sabía que era a finca dela. Collen e chantan un chisme nun sitio e non saben de quen é a finca logo. Como aparcaban os coches ali, eu pensei que era municipal. Vale. Menos mal que hai máis que se equivocan como a mí. Eu falei con ela e quedei de falar con esta xente que pon esos aparatos. E logo ir con esa persona xunto dela e facerlle o documento que necesite. Pero o problema non era o aparato. O aparato roubaron, non?
Bueno, pero o problema non era o prato, ela quería un contrato conforme que podía dispoñer da finca cando queira. Moi ben, pero cando viña esa persona, pois ao mesmo tempo, xa lle pedimos permiso tamén para poñer eso, ponse. Ela dice que non ten problema ningún en... Claro. Pero neso se está. Bueno, usted se falou logo con ela? Sí, señor. Invitoume a café, tu ven ali media mañá con ela falando. Si a xente do Valadouro suele ser bastante hospitalaria. Non con todos, pero sí. Non. Queríamos saber tamén, porque observamos aí que no mercado de primavera se lles deran vasos aos bares. Queríamos saber a que fora debido eso, porque canto custaran dar os vasos aos bares. Custaron, Porque ao mellor os bares- foi unha maneira de promocionar o mercado de primavera. Darles vasos. Sí, custaron, porque en moitos sitios, para que non haxa problemas de romper cristales, pois fan iso. Non, pois problemas é que non se poden quitar vasos á rúa. Eso ten que ser Hai xente responsables os establecimientos. Hai personas que ao mellor beben máis de vida, despois rompen vasos, hai cristales, e entón hai de desa todo, maneira non rompen. Hai de todo, Hai de nesta todo. vida. Adiós, gracias. Nesta vida. Tamén queríamos saber o tema da recollida de plásticos, de silo. Xa lle dixen, Xa yo dixo aí cando se contrate, estase niso. Cando se contrate xente, pois irase. Tamén queríamos saber como estaba o tema da cesión a vivenda, ao Instituto de Vivenda de Solo, do tema do solar que ten o Concello aí na Veiga. De momento está como deixaron. Coño, pero usted non dixo que tuveron aquí iba a ter unha reunión, usted nun pleno anterior dixo que iba a ter unha... As reunións que tuve eu xa as direi no momento preciso para dicilas. De momento está como deixaron. Non é... Vale. Outra é o tema das subvencións ás asociacións de veciños que non entraron nos presupostos municipais. Non sei, usted reafirma se dice que vai dar subvencións a todas as asociacións de veciños que faigan algún proxecto ás que non entraron nos presupostos. Mire, eu polo menos sei esas asociacións que hai, cousa que usted non sabe. Leva un montón de tempo. Bueno. Sí. Deixou a Penas da Laxe sen poñer e puxo Budián que ainda non está constituída. Deixou a Penas da Laxe sin meter e puxo a de Budián que está sin constituir. Non, a de Budián está constituída. A de Budián está constituída. Están presentados os papeles. Está constituída. Non está escrita no libro, non está terminado. Pero hai unha solicitud de Non sei se lle falta un papel, pero están facendo, ou se non está, non sei se acabaron, pero facendo tal. Sí están. Nosotros afirmámonos no que dixemos. Se unha asociación necesita algo, como por exemplo é de Santa Cruz, que xa me dixeron outro día, para unha porta para ali, para facer, que lle la había dixeranllelo fai non sei canto tempo, non nos deron feito. Pero se non é unha subvención que son local municipal, trae que fazer o Concello. O que? Aportan nas candas. Pero porque non fixeron logo. No, aquela non é unha subvención. Pero a escola de Santa Cruz é a escola de Santa Cruz, Vai a obra poñer unha porta, vai a obra poñer ali unha porta. a escola de Santa Cruz está cedida á Asociación de Veciños. Por lo tanto, si queren facer algo, pide unha subvención e fan. O sea, que tú non sabes nin de que fan, tampouco. Pouco máis das que... necesitamos usted. Non, en moitas cousas e algo máis. Que rezar por unha cousa e outra. Porque, non saber que está cedida a Asociación de Veciños tamén, vai, porque se levan aí 10 anos gobernando. Todos. Ai, Dios mío. Eu creo que desde o E as que se lle deu, como a escola de Vilacampa, que falta, non sei, que falta para a cesión. Tan pronto tiña a cesión, pois... A licitación das OES, o xinasio, eso xa dixo aí... A licitación das OES e do xinasio e as escolas deportivas, xa me dixo aí a súa compañeira que estaba... Estás en eso. Que viña mañana. Bueno, pois agora non teño máis así preguntas, teño aí un rogo. Teño un rogo, pero non seguían todo apartado, non? Non, é o mismo.
Bueno, o rogo é o rogo é o seguinte, mira, que resulta que cando ali no cine, cando se tirou a Marquesina, tiñamos, bueno, ali puxerase, vallárase porque se tiña medio a que caera aquela Marquesina, non estaba moi peligrosa, que creo que tuveron que ir 2 días para tirala. Non moi peligrosa non estaba, non caía aínda por si. Pero o que si é que hai ali unha casa que si que unha casa que está enfrente ao estanco, que era que lle chamábamos a casa do biscuter, que era onde deixaba os paquetes a línea, que os que somos que peinamos canas como os teo máis eu, os acordábamos. E aquilo si que está, o alero que está a punto de caer. Aquilo si que está peligroso. Eu xa o vin, iso comprou nunha xente que está esperando a que acaben de dar licencia, que vai... María José pode corroborar que o verá ben desde a súa casa. Están esperando aquí, licencia. E aquilo sí que está peligroso. Aquilo calquera que pase por ali, teña un pouco de tempo. E hai outro enfrente do Méndez, tamén a casa de don Rafael Canoura, que tamén están caindo as cornisas aquelas, que tamén se avisaron, pero... igual que a gasolinera non é de naide, entonces como non é de naide, pois teremos que facernos cargo dela ao Concello. Faremosla de todos. Por parte do Ival, ten algunha pregunta? Eu só teño 2 rogos. Un que xa lle comentei a usted, bueno, felicitalo por poñer as luces no parque dos nenos, solicitar que, por favor, hacia a zona interior do parque, se pudiera poñer un reforzo de luz, que xa lle comentei a usted, para que evitar que os sábados e os viernes houbera tipo botellón e despois quedara o parque con cousas perigosas para os nenos. E a fonte do parque, que tamén yo comentei xa a usted, a fonte xa estivemos mirando, si ten uns bordes moi peligrosos. Eu non a había visto, pero ali se cae un neno ali. É metálica, é totalmente rectangular. Puxéramoslle un reforzo que non lo puxera o fontanero, pero desapareceu ao pouco tempo e pode ser que un neno caiga e que se faiga daño. O sea, a miña fonte pareceme moi peligrosa. Xa estuveramos mirando, pero naquele momento fora cando se puxera de baixa a señora secretaria, xa non puderamos facer nada. Despois solicitarlle tamén que, se é posible, no ano que ven, se puidese incluir nos presupuestos ou nalgúna partida, que se colaborase coa asociación de motos para a limpieza o domingo por siguiente á concentración, porque realmente é un acto que enche o pueblo, en este caso enche uno desde o jueves. Eles sempre deixan todo impecable, eu creo que colaborar con eles na limpieza debería ser o mínimo que faigamos como Concello. Entonces, si se pode, eu agradecería que se colaborase con eles. Colaboramos con eles, que pagámosles a carpa, máis de 4.000 euros. Bueno, pero na hora de limpiar o domingo, pois igual que... Non hai problema ningún, porque a empresa que se ten contratado, pois habrá que pagar uns días e que veña con máquinas. Exactamente, que lles axude, porque realmente é un beneficio para todo o pueblo, enche todo o pueblo de xente, somos conscientes de que ahora mesmo ten unha repercusión a nivel nacional e internacional, e que, bueno, axudarlles no posible a que o día seguinte, que están reventados, que é algo que é unha realidad, pois botarlles unha mão. Solo era eso. Moi ben, nada máis. Vale, pois avante a sesión. Todos limpiando.